Hoxe imos presentar o automatismo para o funcionamento dunha cámara frigorífica a temperatura negativa utilizando ese escarche por gases quentes. Temos aquí o automatismo con algúns dos seus actuadores. Temos aquí as proteccións. Solamente imos ver o circuito de mando. Entón, aquí temos o interruptor diferencial para protexer contra contactos directos e indirectos e o magnetotérmico para protexer contra sobrecargas e curtocircuitos. No automatismo temos aquí os contactores de compresor, condensador e máis do evaporador, igual que calquera outra cámara frigorífica. E o mesmo temos os seus relés térmicos correspondentes para compresor, condensador e máis evaporador. Logo temos aquí outros contactores que os iremos presentando a medida que vexamos o funcionamento do circuito. Aquí temos o reloxo programador para programar o desescarche. Temos dous interruptores que o que van é simular dous termostatos, un para o reevaporador e outro para o termostato de fin de desescarche. Aquí temos tamén uns interruptores para simular tamén outros sensores, como son o termostato do interior da cámara frigorífica, o presostato de alta presión, por si hai excesiva presión no circuito, que o circuito deixe de funcionar para evitar que se deteriore, e o termostato de baixa presión, para evitar que o circuito funcione se hai baixa presión. Normalmente, alta presión, o habitual é que se produza porque o circuito estea obturado, a tubería estea obturada, e o de baixa presión, o máis habitual é porque se produza unha fuga. E temos aquí este interruptor para poñer en marcha ou parar todo o circuito. Entón, imos comenzar. Imos poñer en marcha o circuito. Supoñemos que hai unha temperatura demasiado alta e que a presión está entre os límites superior e inferior. Como a temperatura é demasiado alta, pois entonces o que ocorre é que hai demanda de frío e o circuito funciona. Se activan os termostatos de compresor, os contactores de compresor, condensador e máis evaporador, e tamén se activa o contactor da electroválvula de líquido para o funcionamento normal do circuito frigorífico. Acéndese tamén esta luz vermella para indicar que o compresor está en funcionamento. Ben, se non hai demanda de frío, se a temperatura baixou o suficiente, córtase o funcionamento, os contactores deixan de funcionar. Se o que ocorre é que a presión é excesiva, ocorre o mesmo, e se a presión é insuficiente, o mesmo tamén. Entón, unha vez temos o circuito en funcionamento normal, imos programar o reloxo programador, ímolo poñer ás 21 horas, ás 9 da noite, e imos marcar que no reloxo, na parte dos minutos, que dure 15 minutos. Entón, imos supoñer que xa se vai producir o desescarche. Entón, o que vai ocurrir é o seguinte. O compresor continúa en funcionamento, condensador e máis evaporador non funcionan no desescarche, e a electroválvula de líquido deixa de funcionar, mentres que funciona a electroválvula de gases. Isto o que fai é inxectar os gases quentes de saída do compresor directamente no evaporador, para que dese xeito eses gases quentes circulan polo interior do evaporador e funden a escarcha. A maiores, temos tamén que está en funcionamento este contactor. Este contactor activa resistencias de derrame. Resistencias de derrame o que fan é
esa auga produto dese escarche, como é unha cámara a temperatura negativa, é dicir, un conxelador, pois esa auga mantense por medio destas resistencias en estado líquido. Ben, temos tamén aquí dous interruptores que simulan concretamente dous termostatos. Termostato do reevaporador ao baño-maría e termostato de fin de desescarche. Si se activa este reevaporador, este termostato reevaporador, o que ocorre é que se activa este contactor. Este contactor activa a súa vez as resistencias para manter ese reevaporador, o líquido que ten ese reevaporador, a unha temperatura razonablemente constante, que o que fai é, como da saída do evaporador sae unha mezcla de gas, refrigerante e líquido, porque ese gas o que fixo foi pasar a escarcha a estado líquido, pois pásase polo reevaporador para que esa mezcla de gas e máis líquido pase únicamente a gas e se inxecta outra vez no compresor. Unha vez a temperatura chegou a un nivel suficientemente alto, o termostato actuaría e deixaría de activar a súa vez ao contactor das resistencias do baño María. Vemos tamén que están as lámparas verde e máis amarela en funcionamento. Eso quere dicir, lámpara verde, que estamos en desescarche, e a lámpara amarela, que está en funcionamento o contactor correspondente á válvula, a electroválvula de gases. Entón, chega un momento en que o termostato de fin de desescarche detecta unha temperatura moi elevada. Eso que quere dicir é que chegamos ao fin de desescarche. A escarcha prácticamente se eliminou toda. Entonces, actuaría ese termostato, abre o contactor, este contactor que activa a electroválvula de gases, e así xa non se inxecta máis gases quentes no evaporador. Observemos unha cousa, ou dúas cousas, que as resistencias de desagüe siguen funcionando para manter en estado líquido esa auga producto de desescarche, e que o compresor sigue funcionando para aspirar o gas refrigerante que poda quedar cerca do circuito. Grazas ao temporizador, os temporizadores, agora o que ocurriu foi que se deu por rematado o desescarche, entran compresor e condensador e tamén a electroválvula de líquido, de xeito que empezaría a funcionar normalmente o circuito frigorífico. Pero o evaporador non funciona. O evaporador non funciona porque se quedan gotas de auga sobre a superficie do evaporador e funciona este ventilador, o que faría sería desperdigar todas estas gotas por toda a cámara frigorífica. Entonces, o que se fai é manter compresor e condensador en funcionamento, e unha vez pasa o tempo, como xa se produciu, pois se entende que funcionaría o ventilador, dado que esas gotas quedarían xa conxeladas na superficie do evaporador. E agora o circuito frigorífico estaría funcionando en modo normal. Con respecto aos relés térmicos, o compresor corta todo o circuito, non deixa que funcione nada máis, posto que se non funciona o compresor non ten xeito que funcione nada máis no circuito frigorífico. O relé térmico do condensador solamente afecta ao ventilador do condensador, e finalmente o relé térmico do evaporador afecta ao ventilador do evaporador e á electroválvula de líquido, que volvería a entrar unha vez se desfixese a sobrecarga no ventilador do evaporador.